Despois dun ano, os 20 alumnos do Obradoiro de Emprego na especialidade de actividades auxiliares de conservación e mellora de montes, levado a cabo de xeito conxunto polos concellos de Noia e Lousame, daban por concluída a súa experiencia formativo-laboral. Fixérono co acto oficial de clausura, no que se procedeu tamén á entrega de diplomas a cada un dos participantes. O acto estivo presidido pola delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo. Na súa intervención felicitou os alumnos polo seu traballo, ao tempo que destacou a importancia deste tipo de iniciativas levadas a cabo pola Xunta, que buscan mellorar a empregabilidade. Se os abre unha grande oportunidade porque vades a ter un certificado de profesionalidade, que non só é válido para Galicia, sino que é válido para toda España. Con esos certificados de profesionalidade e esas opciones que os deron, comentaba Fernando en relación a que algúns poden ter a certificación da ESO, pois os van a abrir moitas portas. Unha cuestión esta da inserción laboral, na que incidiron tamén os responsables municipais de ambos concellos. A mellora dos coñecementos en materia formativa, pero tamén en materia práctica, e o que esperamos todos é que esta formación vos sexa de utilidade no futuro de cara á incorporación ao mercado laboral e tamén que esa formación vos sexa útil para, digamos, a vida cotidiana e para desenvolver outras tarefas futuras. Aos alumnos desexarlles que consigan un traballo, que isto foi un curso formativo, entonces eu entendo que ao terminar este obradoiro que tendes que conseguir é un traballo, creo que é a meta. Xa fixaste do primer paso, acabar a formación, e a meta é incorporarse ao mercado laboral. Dende a Xunta destacaron tamén este tipo de iniciativas que reforzan a colaboración institucional entre a Xunta de Galicia e as entidades locais. Na convocatoria deste ano, na provincia da Coruña, haberá 6 novos obradoiros deste tipo, entre os que se atopa novamente o de Noia e Lousame, cun investimento total de máis de 2,5 millóns de euros.